O Percebe está a ser o rei das vendas no mercado de Ribeira. A ameixa rubia, a cigala e a nécora son tamén mariscos moi demandados, sobre todo por visitantes. Os mercados municipais están cheos de produtos e de variedade ao longo do período estival. Todo ten o seu público, pero hai unha parte que nunca falla, o marisco. Son moitas as persoas que se achegan para compralo, xa que hai unha ampla gama de recurso. Hai un pouquiño de todo, quizás escasea un pouco a nécora, hai pouca, e camarón tamén, pero despois do resto hai bastante abundancia de todo. A pesar da variedade que hai, a xente que se achega pregunta sobre todo por un produto. O que máis demanda agora en estes momentos é o Percebe, sin duda. A ameixa tamén sale moitísimo, a ameixa rubia, xa sabedes que é unha ameixa moi típica desta zona e que ten moitísima demanda. Despois, as cigalas tamén se venden moi ben, que en este momento xa estou sin elas, e a nécora, o que pasa que, estamos tendo un problema de cantidad, que hai pouca. Os prezos agora mesmo están un pouco cambiantes. Entonces, canto máis demanda hai, máis se elevan. Bogavante, por exemplo, hai bogavantes de ración sobre 35, tamén hai de 30 euros o kilo, despois os bois están sobre 17, a nécora varía máis, porque entre 30 e 40, depende un pouco o tamaño. Percebe, por exemplo, a relación calidad-precio é moi boa, que é o pequeno a 30 euros o kilo, e despois, claro, canto máis grande, máis sube o precio. O berberecho ronda os 16 euros o kilo. Un tamaño que tampouco non é moi pequeno e a ameixa, claro, é un produto estrella e está a 30 euros o kilo. É todo produto de proximidade local. Sacando o boi que está en veda, o boi da ría en estes momentos, entonces sí que é de importación, pero despois todos os produtos que se podan coller das nosas rías sempre son da nosa ría. A grande parte dos compradores son turistas, persoas que están a pasar o verán en Ribeira ou nos arredores, e non se deteñen ante os prezos de algúns produtos. Están de vacacións, e cando se está de vacacións pouco se mira a carteira, despois se chorarán na casa, pero de momento non. Os verán sempre son bons, Polo que 2026 está tamén a ser un bo ano que agarda se manteña, xa que de cara a final de mes comezarán as encargas dos visitantes para levarse o produto fresco das rías galegas para os seus lugares de orixe.